está tomado dun clásico da novela negra inglesa e, desgraciadamente, non todo o elenco domina perfectamente o idioma de William Shakespeare. Tamén é a primeira vez que traballamos con animais vivos en directo. Ai, que non faltou co maldito can. O deixa xa o can. Aurora, estás pesada co can. Pois temos que atopalo. Concretamente, un can. Señoras e señores, en máis preámbulos, benvidos á representación de Asasinato en Haversham Manor. Onde está Mildred? Florence! Non comelou, señora Chamarina! Inmediatamente, Mildred! Rápido! Non vai sufrir un dos seus episodios de histeria! Oh, maldita sesa! Prego una cosa! Sos morto! É terrible! Salón comedor! Cecil! Señorita Collingwood! Acudan inmediatamente ao cuarto privado de Charles! Charles Haversham foi asesinado! Charles Haversham foi asesinado! Dime, Mildred. D'accordo, grazas. Oh, vente camiño. O inspector Carter. E que pensou a este home? É o mellor inspector do distrito. Resolver este caso sen problemas. Moi ben, señora, e que podo facer mentras agardamos? Pechar todas as portas. Ninguén debe sair de Haversham Manor ata que aparezca o asasino. Inmediatamente, señora. Joder, Charles Haversham, asesinado na súa propia festa de compromiso. Florence! Filántropo! ¿La otra? Taciturno! Estaba fulminada por ser la única persona que realmente el confiaba. Pues se termina, patrón. Pues tamén un auténtico amigo. Todos nós, Mildred. Eu coñeci a Charlie na universidade. Eu nunca poderei recuperarme desta enorme perla. Mildred ten razón. O meu irmán escondía unha profunda melancolía e resentimento. Non cabe dúbida de que foi un suicidio. Pero que contumacia! Suicidarse, non! Foi un asasinato. Asasinato en primer grado. Non ten sentido. Era paranoico e celoso. E podo probalo. Mildred, páseme o libro que hai encima da repisa da chemiña. Ademais, con vosso permiso, gustaríame facer un brinde. Hacemos as nosas copas e brindemos polo home que tanto queríamos. Por Charles! Por Charles! Excelente! Delicioso. Una auténtica delicatesse. Whisky irlandés ou escocés? Inflamable e corrosivo, señora. Entendo que deben estar todos perturbados por este terrible suceso. Pero comprenderán que debo comenzar asiña cas miñas pescudas para chegar o antes posible ao fondo do asunto. Eche todas as portas e prepare esta estancia para ir aquí todo o interrogatorio. Alguna idea sobre a causa da morte, inspector? Podrían ser varias: sofocación, desganamento, envenenamento, pero hasta que termine de examinar o corpo, preferiría non aventurar nada. Ai, pero quen podería facer algo tan espantoso? Podo deixar de pensar no pobre Charles. Está morto, nunca máis volverá a ponerse entre nós, por culo. Charles foise
señoras, unha vez inspeccionado o corpo, serían tan amables de leválo a un lugar máis fresco hasta que chegue o xuiz e permite realizar o velorio? Sí, inspector. ¡Cállate que va a cagar a este ¿Onde desexa que os poña, inspector? Deixe todo sobre a repisa da chimenea. E non marche, Mildred, comezarei por interrogarlle a vostede primeiro. Señor Pausa, señorita Coleman, serían tan amables de deixarnos a solas? Sí, inspector. Que dedicación a súa, Mildred? Gustalle o seu traballo? Desde que cheguei a esta casa, o señor Harrison non só tratóme como a Mari Chávez, senón tamén como amiga e confidente. E agora se me necesita, estarei na cociña, sabida. ¡Salida! Avise, señorita Coleman. Non é necesario, xa estou aquí. Ai, non me faga moitas preguntas, inspector. Sinto-me frágil como cristal. Xa era hora, trae o meu lápis? Sí, inspector. Pedro de Charles. Charles Leona. Está ben, inspector. Bravo. Pero esa carta non significa que o matáramos. Non tivemos nada que ver na súa morte. Harriet, sí, ela é a culpable. Díxenllo a Flores e repítolle a vostede. É unha muller terriblemente celosa da súa irmá. Non podería consentir que ninguén a separase de seu lado. Un crimen pasional, tal vez, pero un crimen a fin de contas. Gracias, señor Haversham. Esta conversa foi de gran axuda. Tal vez podería ir buscar a Harriet. Sí, inspector. Según parece, debo seguir máis dunha liña de investigación para chegar ao fondo do asunto. ¡Disparo na biblioteca! Albacera Salón, que sucede? Non sei, inspector. Escoitei disparos que viñan da biblioteca. Por favor, veña rápido. Dame, como pode permanecer tan tranquilo e sereno nunha situación como esta? Son os anos de experiencia. Debemos conservar a calma e permanecer reunidos. ¿Dónde está, señorita Coleman? Flores, debería estar aquí. ¡Ah, Flores! Non pareces ti mesma esta noite. Que foron eses disparos? Oh, Harriet, estou asustada. Non te preocupes, Flores. Conmigo estarás a salvo. Que serían eses disparos? Cecil debeu perder o sentido. Sabe que o estamos apurolando. Sí, imposible. Eu nunca faría unha cousa así. Isto non... Hai algo no pano no que non reparou, inspector. Ten iniciais. As iniciais FC. Flores Coleman é asasina, inspector. ¿É vostede asesina, señorita Coleman? Parece evidente. Todas as probas a incriminan. Tiña un compromiso con un home rico a quen despreciaba. Tiña unha aventura co seu irmão. Probablemente entre os dous o planificaron para poder fuxir xuntos. Ai, basta xa, inspector. Agora Cecil está morto. E teña por seguro que eu non a tenha Charles. Eu, asesina, como podría eu? Otra vez. Por